Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gol MZ funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o funxicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Nós estamos acabando de rematar algún atado e prácticamente estamos xa en inicio de brotación. As viñas que se podaron no mes de diciembre pois xa empezan a ter uns brotes un poquinho máis grandes, entonces pois hai que pensar que xa está, a primavera xa está aquí e xa estamos en campaña. É dicir, tradicionalmente o día de San José, que é o 19 de marzo, e xa suele haber brotes, bueno, agora xa estamos a 20 e tantos, xa empeza a haber brotes. Este ano ven un pouquiño máis adiantada, tuvemos un verán máis, un inverno un pouquiño máis quente que estes últimos anos, e levamos un adianto no ciclo, pois en torno a unha semana ou casi dúas semanas. De momento está sendo seco, entonces pois sanitariamente non hai moitos problemas, pero esta semana xa encontramos algunha manchiña de mildio en algunha cepa nova de brotes grandes. Non é para preocuparse, pero sí como para pensar que as viñas que teñen os brotes máis grandes, que posiblemente sea porque se podaron eso no entorno do mes de diciembre, están en zonas máis quentes, máis preto do mar, xa teñen brotes que son receptivos a que se hai un ataque de mildio xa se pode empezar a desenrolar, non? Entonces a nosa recomendación é en estas viñas que teñen brotes grandes aplicar un tratamento antimildio antes das seguintes chuvias. De momento a previsión meteorolóxica é boa, está a seco, entonces mentras estea seco non vai haber problemas, pero antes de que chova pois sería interesante nestas viñas que están máis adiantadas pois facer un tratamento preventivo antimildio. Aquí nesta viña que estamos na zona de Meis, aquí está un pouquiño máis atrasado, está máis interior, de momento aquí non faría falta tratar nestes días. Agora de día a día a vegetación vai medrando e aí cada viticultor ten que ser un pouquiño estar pendiente da súa parcela. As parcelas que son máis problemáticas e que teñen os brotes máis grandes, aí sí que recomendamos tratar antes das chuvias. Hai que ir un pouco mirando como evoluciona. Non hai que tratar todo agora xa, pero saber que o mildio está aí, a planta no momento que ten follas xa é receptiva e antes de que haxa problemas pois ir atallando. Despois en viñas onde o ano pasado houve problemas do idio,
pois se podría tratar tamén en preventivo contra o oídio. Estamos vendo bastantes manchas en madeira de escoriose, pero a escoriose para que se desenrole tamén necesita chuvia, entonces como non está chovendo, en principio non debería haber moito problema. E este primeiro tratamento antimildio, pois unha parte grande dos produtos tamén controla a escoriose, entonces nas viñas onde hai algo de problema, pois buscar xa o produto que cubra as dúas plagas. Estamos tendo unha primavera bastante, un final de inverno, unha primavera bastante quente, pois estamos adiantando o ciclo, mentras o tempo siga así non hai problema. A recomendación é esa, antes de que chova, si que protexer onde teñamos brotes, e a min un pouco preocúpame, pois no 17, que foi cando tuvemos así outra primavera así un pouco adiantadas, que non veña unha xiada tardía, que cos brotes así grandes como temos non estamos libres de que veña frío e que nos vai a facer daño. Non quero ser eu paxaro de malaugueiro de decir, pero bueno, sí que non podemos facer moito, pero temos a mosca un pouquiño detrás da orella porque hai antecedentes destas primaveras así máis adiantadas, o tempo sigue así, non pasa nada, pero bueno, temos máis boletos de que haxa problemas, de que si ven un frío máis adiantado. Tradicionalmente as primaveras adiantadas non suelen ser moi boas, pero se o tempo sigue así quente, ao final estamos no tema do cambio climático, non? É dicir, estas primaveras adiantadas, se fai calor non hai problema. O problema sería que agora se cerrara a facer frío e que estes brotes se quedaran así atrasados. Pero bueno, confiemos de que o tempo siga así bastante quente como está indo e que vaya todo ante. No chan sí que sería o que estamos facendo é facendo os abonados, non? Despois de facer os análisis de suelo e despois de acabar os traballos de podas e atados, pois sí que é o momento de facer os abonados pois con eses abonos que son máis lavables, por dicilo así. Hai abonados como os encalados ou a materia orgánica que non se lava tanto, xa se pudo botar no inverno, pero estes abonados, por exemplo, que teñen nitróxeno ou magnesio, que son máis facilmente lavables coa auga, é interesante facelos a partir da hora, cando a planta empeza a tirar da raíz, e para que estea disponible nese momento. E despois, abonar e incorporalo ao suelo para que a erva tampouco compita por eses nutrientes. Nas viñas que lle faga falta, que realmente a veces temos pecado de abonar demais, pero é moi interesante pois facer un análisis de suelo para ver que é o que realmente necesitamos e aplicar o que realmente necesitamos. A veces pécase máis por exceso que por falta, e entonces pois facer ese análisis é unha recomendación pois de alguén que estea un pouco metido no tema. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun funxicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. O campo non entende de alerta sanitaria, nin da pandemia de coronavirus, nin do estado de alarma. Por iso, tal e como conta Xaquín Martínez, o labor dos agricultores profesionais e entre eles os viticultores non pode frear. Iso sí, é moi importante tomar tamén as medidas de precaución para evitar contaxios. Os agricultores profesionales, pois temos que seguir facendo o noso traballo, todo o que non fagamos ahora, pois vamos a poñer en risco un pouquiño as futuras colleitas, entonces nós, os viticultores, pois seguimos traballando coas medidas de prevención que así nos indican a normativa e as autoridades, non? Ao traballar en campo, pois sempre podemos ter esta separación entre os traballadores de máis de 1,5 metros, 2 metros, entonces non estamos en contacto uns con outros, insistimos nos desplazamentos de cada un o faga no seu coche, pois para que non haxa eses contactos, e bueno, con todas as precaucións para poder traballar, pero a agricultura non para, e para poder comer despois máis adiante temos que facer estes traballos que estamos facendo agora, non?
Moitos viticultores e adegas están a combinar o traballo no campo con axudar na medida das súas posibilidades. Un gran número de socios de Martín Codax están entre os que estes días empregan a súa maquinaria para desinfectar as rúas das vilas galegas. Un xeito de poñer o seu grande area para superar esta crise. Brindámonos a colaboración con quen o necesita, non? Entonces, houve xa varios concellos, como é o Concello de Cambados ou o Concello de Catoira, incluso de Pontareas, Ares, que se puxeron en contactos cos nosos agricultores, cos nosos viticultores, e, bueno, pois o que estamos querendo é intentando axudar cada un no que pode. Entonces cedemos máquinas que normalmente úsanse para estas tarefas de viticultura, pero estánse utilizando tamén pois para a desinfección e para a limpieza das calles, non? Entonces, bueno, pois tamén agradezco a estes viticultores, a estes socios de Martín Codax ou aos viticultores en xeral que poñen os seus recursos pois a disposición de toda a sociedade, pois é loable que cada un tamén, na medida do posible, que axude o que se pode en que este mal que nos tocou vivir, pois que sea o menos prexudicial para todos, non? No momento actual, Xaquín Martínez apela ao sentido común da cidadanía e a súa responsabilidade, sobre todo no caso dos coñecidos como agricultores de fin de semana, pero os que o seu traballo non depende do campo. A veces hai este agricultor de fin de semana, non? Que por ter unha leira non se sabe moi ben onde, pois que non sea xustificación para que ande por aí adiante. Os agricultores que son profesionales sí que teñen como permiso para poder atender a súa explotación e insistir no tema de sentido común, de protexerse pois con mascarillas e con guantes, pois sobre todo nas zonas comuns onde podemos compartir varias persoas o noso medio de traballo, non? E que no sector vitivinícola a mensaxe tamén está clara. Sempre que podas, queda na casa para frear a pandemia canto antes. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual. As adegas de Rías Baixas tampouco son alleas á situación que estamos a vivir pola alerta sanitaria e a Meixina Mar de Frades non é unha excepción. Coa restauración parada, un volume importante da súa comercialización está tamén parado. No que respecta ao comercio internacional, no caso de Mar de Frades, pecharon varias vendas importantes antes do avance da pandemia do coronavirus. Por iso o impacto está aínda por verse. Las ventas internacionales habían sido, antes de esta situación, se habían servido bastantes pedidos que llevan a que el canal de comercialización exterior pues esté lleno y estamos esperando una respuesta de si se va a consumir en los tiempos estimados o también va a sufrir una parada como estimamos. Nunca se había vivido una situación así que no podemos predecir cómo va a afectar a nuestras ventas, que deseamos que sea de la mínima forma posible. O que xa é unha realidade é a colaboración da adega coa súa contorna nesta situación de crise. Mar de Frades pertence á empresa Zamora Company, que decidiu facer unha doazón para respaldar as entidades sociais que están a traballar para paliar os efectos do coronavirus. La alarma sanitaria que estamos viviendo nos hizo tomar conciencia social del problema que tenemos entre manos y como empresa responsable solidaria, pues la compañía Zamora Company ha decidido donar 400.000 euros que se materializarán a través de organizaciones como es Cruz Roja, Cáritas y todo ello en los lugares donde tiene centros de producción y de operaciones. No que respecta aos traballos propios do sector, a maquinaria non pode parar e moitas adegas aproveitan estes días para reducir o ritmo dos traballos. Esta situación que estamos viviendo ahora mismo permite trabajar en bodega y sobre todo cuidar los vinos durante el invierno,
Esto nos ayuda a alargar el proceso de crianza sobre lías, así como facilitar una estabilidad tartárica de los vinos tranquila y más pausadamente que como lo solíamos hacer habitualmente. O campo tamén avanza, co viñedo xa en plena brotación non falta que facer nas parcelas. El viñedo no para, no entiende de alarmas sanitarias, por tanto la brotación ya se produjo a inicios del mes de marzo y debemos estar alerta ante las enfermedades que puedan presentar, como ataques de mildiu en que están controlados, pero ya vemos que el hongo se ha desarrollado. É imposible predecir que vai dar de si a campaña deste ano, pero dende Mar de Frades conformábanse con obter os resultados da anterior, unha anada de 2019 que ven marcada pola calidade. Es una cosecha que yo calificaría como excelente, debido en nariz al perfil floral y frutal que aparece, y después en boca la percepción de salinidad y de frescura que característicamente tiene el albariño hace que yo la catalogue como una cosecha excelente. Con parte da última colleita, Mar de Frades xa preparou a base do seu escumoso, unha elaboración que precisa de máis tempo en adega. Los vinos espumosos siempre son mezcla de añada en nuestro caso, y hemos elaborado vino base de la cosecha 2019 que permanecerá en bodega mínimo 2 años para después ser mezclado con vinos de cosechas anteriores. Por tanto, es un vino que debe permanecer mucho en bodega y trabajarlo en bodega antes de poder hablar de él. A los franceses les encanta con Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A situación de alerta sanitaria polo coronavirus afecta tamén a venda dos produtos agrogandeiros. O Diario Oficial de Galicia publicou esta semana unha orde da Consellería do Medio Rural con medidas obrigatorias. Unha delas é a prohibición ata o 31 de marzo da celebración dos mercados tradicionais dos concellos. Trátase dunha data inicial, pero a Consellería do Medio Rural informará do levantamento ou mantemento desta prohibición a través da súa web. O obxectivo é diminuir o desprazamento das persoas pola vía pública, por iso fomentarase a venda dos produtos vía telefónica ou email, que despois se entregarán no domicilio do comprador. Cando se levante a prohibición, os postos deberán estar separados por un mínimo de 6 metros. Tamén haberá unha distancia mínima no interior. Os vendedores deberán estar separados por 2 metros e, se non fora posible, só poderá haber unha persoa atendendo. Esta distancia será tamén a que teñan que manter os compradores entre eles. Ademais, a Consellería recomenda poñer a disposición dos clientes luvas desbotables, que serán obrigatorias para tocar os produtos á venda. Outra das recomendacións pasa por instalar dispensadores de xel desinfectante. Pola súa banda, así poderán abrir as tendas especializadas na comercialización de produtos vexetais para a plantación en hortas de consumidores finais. Ademais, poderán practicar a venda ambulante, desprazándose ata as localidades onde teñen clientes. As persoas vendedoras deberán dispoñer do carné básico de aplicación de produtos fitosanitarios, que poderá exixirse como acreditación. Por último, a orde que publica o DOGA determina tamén que as persoas agricultoras e viticultoras profesionais e os seus traballadores poderán efectuar os desprazamentos para a realización dos traballos necesarios de atención e mantemento dos cultivos e dos viñedos. Para xustificalo, a explotación terá que estar inscrita no Rexistro de Explotacións Agrarias de Galicia. No que atinxe as persoas que teñan cultivos ou viñedos considerados de autoconsumo,
como poderán realizar os desplazamentos imprescindibles para o mantemento a unha distancia máxima de 500 metros da súa vivenda habitual. Ademais, non poderá haber máis de 2 persoas na parcela respectando as distancias de seguridade. Estes casos poderán acreditarse co carné de manipulador de fitosanitarios ou coa tarxeta do rexistro do Consello Regulador da DO a que pertenzan. Para máis información sobre o decreto pode consultarse a web da Xunta de Galicia. Ademais, o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas está disponible para calquera consulta non presencial, ben sexa por teléfono ou por email. Ridomil Gol MZ fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o fungicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual.